Son as 8 da mañá e dende o porto de Portonovo emprende o seu camiño esta embarcación á procura de mostras pro Intecmar, o Instituto Tecnolóxico pro Control do Medio Mariño de Galicia con base en Vilaxoán, unha tarefa semanal repartida por todas as áreas productoras de Galicia. Si falamos das mostras de recollidas a través de embarcación, pois temos unha mostraxe de 43 estacións oceanográficas, é dicir, son estacións coordenadas que están situadas no medio do océano, preto das principais zonas de produción de moluscos en batea, e se mostrean con carácter xeral unha vez a semana. Nesta mostraxe recóllense datos de variables físico-químicas. Se trata de unha serie de sensores que están acoplados nunha estructura que vai baixando lentamente ao longo da columna de agua e vai tomando datos de temperatura, de salinidade, de pH, de transmitancia, de presión, de oxígeno disolto. Ademais, aproveitase para recoller mostras de auga. Se recolle un testigo do que é a columna de auga, as diferentes profundidades, e logo con eses diferentes transectos pois se van traspasando mostras aos diferentes tubos, ben sexa tubos de plástico ou tubos de vidrio, para o correspondente análise posterior. Estas mostraxes a través de embarcacións fanse nas rías de Vigo, Pontevedra, Arousa, Muros, Noia e Ares Betanzos. No resto de zonas tamén se toman mostras grazas á colaboración das confrarías, sumando as 43 estacións oceanográficas, unha serie de 16 estacións costeiras e 7 estacións automáticas. Son mostras que recollen eles tamén con carácter xeral o luns ou martes de cada semana e nos chegan por servicio de mensaxería ou Intecmar e aquí son recepcionadas e enviadas aos diferentes laboratorios. Con todo isto, Intecmar obtén información actualizada sobre cuestións medioambientais e de interese para os sectores productivos, por exemplo, datos sobre os nutrientes ou información sobre o coñecido popularmente como mareas vermellas. É unha información moi útil e, de feito, a medida que se van contando as mostras, é unha información que diariamente se vai actualizando e semanalmente se transmite de unha maneira moi visual nuns diagramas que chamamos de episodios algales nocivos, é dicir, con un diagrama de bolas, con un código de tamaño de bolas e de cores, pois se identifica claramente cales son as especies tóxicas que están tendo máis impacto na ría. Ademais, no Intecmar tamén se toman mostras de moluscos tamén chegados de toda Galicia. Cada ano reciben aquí entre 7.000 e 10.000 exemplares para ser analizados. Unha parte importante que veñen de cofradías, de diversas cofradías da costa de Galega, e se concretan en especies de moluscos bivalvos, berberecho, ameixa, navalla, etc. E despois hai outra parte que temos dedicada á mostraxe de misión de batea, con personal propio que vai todos os días a distintos polígonos bateeiros a recoller mostras en determinadas bateas de control. Neste momento acaban de entrar no Intecmar varias mostras chegadas das confrarías, distribuíndoas despois polos diferentes laboratorios do centro. As mostras teñen distintos destinos, porque as unidades analíticas do Intecmar son variadas e van desde o análisis que é máis coñecido, quizá o de biotoxinas mariñas, pero tamén outras unidades de control de microbiolóxicos, a calidade microbiolóxica dos moluscos, despois os contaminantes metálicos, organoclorados, hidrocarburos, e hai unha parte tamén de análisis de patoloxías de moluscos. Con estas mostraxes garántese a calidade do produto que chegará ao consumidor. O análisis das mostras o que nos está garantizando é que o produto que sale no mercado que teñan unhas totales garantías para o consumidor, que non teña biotoxina, que non teña unha carga microbiolóxica importante ou de outros contaminantes químicos, e por eso o sector ten unha garantía tamén de que o seu produto está ben controlado e o consumidor pois que está consumindo algo con total garantía para a súa saúde. As análises diarias tamén se poden consultar na internet. Ademais, cando algún dos resultados é positivo, dende aquí lánzanse as alertas que se traducen logo no peche daquelas zonas afectadas, garantindo que ese produto non vai ser extraído.